Ola, que tal? Moi boa tarde. Eu xa sei que andades por aí. Como isto sempre vai así un pouquiño máis lento, vou esperar que chegue alguén, máis ben para non falar eu sola. E agora van a empezar a entrar todos os mensajes, sabes? Hola, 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 sí, estamos aquí, sí. Escoítaseche ben. Só debería de chamarlle ao directo, escoítaseme ben. A ver se anda por aquí a xente. Vou mirar outra vez o dos chats, que ao mellor teño os eu bloqueados. Xa está por aí Nieves. Hola, miña querida Nieves, que sepas que foi un placer contestar e escoitarche a vos na radio, porque non é que así che desvirtualice, pero é verdad que escoitar a voz dunha persona que está sempre aquí, sempre nos comentarios, sempre apoiándome, escoitar a vos é como un pouquiño estar un pouco máis cerca. Así que foi un placer escoitarche a vos. Gracias por mandar o audio á radio. Carmen Castro, hola, que tal? Monse Castro, que son de irmáns? O sea, ou é casualidade que Carmen Castro e Monse Castro entraran á vez. Hola, que tal? Moi boa tarde a todos e a todas, moi buenas tardes desde Uruguai. Gracia sempre está aquí, sempre é un placer tamén, porque sempre está puntualísima desde Uruguai. Así que, querida Gracia, moitísimas gracias. Non é por facer o chiste fácil, pero non sei como darte, agradecerche que esteas aquí, querida Gracia. Hola María, hola Ofelia, Carlos Sobrido, que tal? Boas tardes desde a Puebla del Caramiñán, que non desde a Pobra. Carlos, que tal? Bueno, vixiño meu daqui do lado, Celi Extremadouro, que sempre está tamén en todas as salladas. Celi, e dirás ti, eu tamén, claro, pero Celi tamén sempre está aquí, desde Amoedo. Moi boa tarde, xentiña. Foi casualidade o de Castro. Pois mira ti, que non hai apellidos no mundo para que... Bueno, a primeira foi Nieves, non? Pero que as dúas primeiras persoas que entraron no directo se apelliden Castro, Carmen Castro e Monse Castro. Casualidade. Hola, Marga de Arcade de Souto Maior. Fixen a propósito do audio. Fixen a propósito, para que te escoitara. Bueno, pois calquera día tens que chegar ali, non sei, á porta da radio ou algo así, e darme sorpresa, e dicirme, hola, e eu, hola, non me reconoces? Eu vouche a dicir, non sei quen eres. E ti vasme a dicir, pois faloche sempre nos directos, e eu, pois non sei quen eres, e vasme a dicir, son Nieves Álvarez, e eu direiche, pero tes a túa foto de perfil? Non, teño un girasol. Bueno, pois, haber traído un girasol para reconocerche, porque senón, porque me pasa moitas veces que hai xente desta que sempre me falades, que me dicides, pero non sabes quen son, si sempre che falo, son tal, e ao dicirme nombre e apellido, pois teño unha relación así fotográfica co nombre, e dixo eu, muller, sí, pero non tes a túa foto no perfil, ten unha camelia, ou ten unha margarita, ou un girasol, ou ten a foto do gato, ou do can, e pretenden que eu que a reconosa ao velos na calle. É enviable. Hola, que tal? Moi boa tarde. Hoxe sí que me acordei do directo. María. Ai, María. Moi boas tardes desde Creciente, Albedos. Creciente é unha aldea, lo? Porque é verdad que estamos en Luna Creciente tamén, que tamén podía ser. Vaca Estrella. Hola a todos e a todos. Facía moito tempo que non podía estar. Mirade unha cousa, non botades de menos a afillada, que ela sí que fai moito que non nos escribe, Espero que estea todo ben, que estean moi ocupados facendo outras cousas, por iso non poden estar aquí nos directos. Buenas tardes desde Marín, moi boa tarde, María de las Mercedes Peón, que tal? Moi boa tarde. Dadelle ao like, facedelle caso a María Peón, non, a María Mercedes, María de las Mercedes Peón, que vos di que lle deades ao like, son 38 likes. Non me vale así, o sea, estar eu aquí facendo directo
con 100 personas e que só 30 lle dían ao like, non me cola, Saludos desde Argentina, dinos Nicolás. Moi boa tarde, Nicolás, desde Argentina. A min chiflame. O sea, eu xa sei que as redes chegan a todos os lados do mundo, pero cando me fala alguén desde tan lesos, tan rápido como que está aquí en directo na miña cociña, encántame. Sígueme parecendo fantástico. Desde Buenos Aires, José Luis de Buenos Aires tamén está, que sempre está por aquí. Dediño arriba, Monse Otero desde o Jaliñeiro, desde a Serra do Jaliñeiro. Está coberto de néboa. Acabo de atravesar por aí e collín tamén chuvia. Chuvia. O sea, que fun de viaxe. Acabo de chegar a... Que mirade o comprometida que son, non é porque me queira tirar flores, home, ou coller medallas, pero mirade o comprometidiña que vos son, que acabo de chegar de fin de semana e cheguín sobre as 8 menos 20. Cheguín, fixen a manzanilla e sentime que a facer o directo. Podía vos dicir, mira, hoxe non fago directo porque estou aínda na carretera, aínda non cheguín á casa. Pero depois, por outro lado, dixo eu, mira, chego e estou con esa xente que eles tamén levan toda a semana esperando para estaren comigo. Así que, mirade que comprometida, Moi boa tarde, José Luis, desde Buenos Aires. Flechax. Moi boa tarde. Hola, Nusca, que tal? Fátima López. Estamos sempre co dediño. Fátima López é das que lle dá o dediño, é máis das que vos recorda que tenes que dar o dediño. Botiñe moita erva hoxe aquí a manzanilla, vou ter que quitar un pouco. Nusca, sí que che iba a preguntar por ela. Nusca, eu, sí que che iba... pola fillada, verdad, que leva moito tempo sin estar por aquí. Alguén desde Baños de Molgas, é un sitio moi bonito, María del Carmen. Unha cousa, algunha de vos conoce a familia da fillada? Para preguntarlle que pasou, se están ben ou así. Conocedes a fillada en persona? Ideme dicindo. Ai, mi madre, que me quedín aquí atrás. O botón de like, dinos Xavier. Xavier, en nada xa nos vemos, Ainda non preparín as clases, pero te ti vai preparando a libreta, que algo sempre hai de levar. Boas tardes, Nusca, desde Pontedeume. Unha pregunta, eso, ao gran. Como se pode evitar os estragos da mosca da froita? Mira, esa pregunta é unha pregunta moi recurrente, que se repite cada ano, todos os anos. E vou a dicir unha cousa. Hello, Tellaki, Mercedes Peón, Mercedes Peón, compositora e cantadora. Está aquí Nusca, a perta de Salceda de Caselas. E por que nos falas de Mercedes de Peón? Porque, claro, Mercedes Peón, claro que é unha cantora, pero... Si está aquí, Mercedes Peón, home, non creo. Terá máis que facer que estar a mirar para min. Non sei. Ai, madre, que empezan a vir lesmas. Aí vai. Epa. Así. Boas tardes desde Suño, moi boa tarde desde Lugo. Hola, Xeila, que tal? Desde Lugo, que tal vai? Boas tardes, eu sempre congelo os pimentos tal cual, despois de limpalos sentir. Despois de limpo sentiras, si se escaldan antes quedarían mellor. No. O pimento hai que congelar crudo. Pódelo picar xa en cachos, en tiras, en dados, en como queiras, pero ocupan menos, porque se congelas, te imagínate que te posa congelar ao mellor, non sei, pero xa non digo máis, pero 5 ou 6 kilos de pimento morrón xa casi che enchen o congelador, é o sitio de medio porco do inverno. Entón, eu cortos en taquiños, en dadiños ou en tiras, se teño moitos, despois de facer mermelada ou envasar algúns ou así, e congelalos tal cual, non escaldalos, porque senón, cando quitas, papilla.
non vale a pena. E agora vou a contestar á persona esta que me dixo, quen era? Ana Leda, porque estou segura que ides a, moitas das que estades aquí, ides a ter esa duda. Ana, pregúntame, como evitar, porque sabe que casi rebaixar a población ao 100% é casi imposible, como evitar que a mosca da fruta entre na fruta, nos pudra a fruta, nos pudra as masás, nos pudra os melocotóns, os pexegos, que nos pudra a fruta. Mirade, é un traballo de todo o ano. Tendes a libreta e o bolígrafo e máis para apuntar? Pois, ide apuntando. E ide dando ao like tamén. Esas son as dúas tareas, darlle ao like e ir tomando nota do que vos vou a contar. Fai uns anos, as que temos unha edad sabémolo, os invernos eran un pouco máis fríos, chegábamos ás heladas, nos sitios interiores como Ourense ou así, pois saela no inverno, non? Xa fai neve. A maioría da mosca da fruta ou da polilla da fruta, dependendo de que fruta sea, poñen ovos, son larvas, fan crisálida, bueno, non todos, pero a maioría, emergen e volven a empezar o ciclo, non? Poñen o ovo ao millor moitos na tona da fruta, outras moscas ou avispillas poñeno, por exemplo, nos cítricos, nas naranxas e así, pois poñeno na parte máis superficial da piel da naranxa, do limón, do pomelo, da mandarina, da lima, de calquera tal. E os gusaniños, cando van nascendo, o que van é cara ao interior, e de paso van comendo, e de paso van destrajando a fruta. No caso das masáns, hai varios problemas, non é unha sola, non é só a mosca da fruta, hai unha avispilla tamén, pero, bueno, ao final todo resulta no mismo, non? Como evitalo. Hai algunhas polillas, avispillas ou mosca de fruta que poñen os ovos incluso na flor. E a flor, despois, cando tira os pétalos, vai facendo a pulpa arredor para proteger as semillas e para alimentar as semillas. A fruta non se fabrica nos árboles para que nós teñamos un postre perfecto. Fabrícase porque a pulpa, o árbol fabrica pulpa arredor das semillas para alimentar as semillas, que o único que lle interesa a un masanceiro é que as súas semillas estean protegidas e que, hasta que estean maduras, non tira a masán ao chan. Bueno, pero claro, as avispillas e todo eso é un traballo anual, o sea, de 365 días. E por que digo isto? Porque cando somos indiscriminadas botando insecticidas, ou o veciño bota moito insecticida, por exemplo, este é un dos casos. Os insecticidas non son selectivos. Ti queres matar ao millor un tipo de mosca que che molesta e o insecticida non o sabe. Entón, vai a matar todos os insectos. Si matas todos os insectos indiscriminadamente na túa horta e non permites que haxa diversidade de insectos, cada vez vai haber máis problemas de outras plagas, porque o que estás facendo é desequilibrar un sistema que a naturaleza sabe equilibrar. Iso para empezar. Prohibido usar insecticidas así indiscriminadamente. Podemos tratar cada problema que teñamos na horta individualmente, sin ser coller un insecticida e botalo por todo. Outra cousa, como moitos dos bichos que tendes agora dentro das masáns, dentro dos melocotóns, dentro dos pexegos, dos figos, moitas larviñas desas, os insectos hibernan, poden invernar en forma de crisálida ou de gusano, fan como se fora unha cobertura parecida á dunha araña, non chegan a facer como unha crisálida, pero cúbrense no inverno e quedan ali, debaixo do árbol que tendes agora este ano problema.
tendo en conta que se tendes un problema de gusanos, para o ano tendes máis, e para o outro tendes máis. Por que? Porque agora os invernos non son fríos e que as heladas non morren. Faltan moitos likes, dinos Nieves, así que facedelle caso. A ver, fuera. Esta fuera. Listo. Xa sei polo que vengo de Mercedes Peón, claro, vale, non é esa Mercedes Peón, coinciden, é un día de coincidencias, e o de Mercedes Peón non é esa Mercedes Peón. Bueno, é o que íbamos ca aquela. Se están invernando os bichos debaixo, o que temos que facer agora, cando no otoño empecen a caer as follas todas dos pexegueiros, das masanseiras, dos perales, ou de onde teñades o problema cos gusanos na fruta, tendes que limpar ben o sitio onde está. En circunstancias normales, cando un árbol non ten problemas nin enfermedades, nin hongos, nin... A ver... O seu día das lesmas, Listo. Xa está. Cando teñades problemas con un árbol que este enfermo ou que teña unha plaga calquera, como é a dos gusanos en dentro das frutas, ao caerenlle as follas, esas follas non se poden nin compostar, porque senón estaríamos como cambiando a enfermedade de sitio, levando para a composteira, e non podería ser. A reconcho. Moita lesma hai hoxe. Listo, ala, a dormir. Pois eso, non podemos compostalas porque estaríamolas botando á composteira e non todos os hongos son capaces a pasar o proceso de compostaje porque non sabemos nunca a que temperatura vai a composteira a traballar. Entón, non se compostan, pero tampouco se poden deixar no chan. E diredes vos, pero é materia orgánica? Sí, pero é materia orgánica defectuosa, digamos, porque van a invernar as crisálidas ou os gusanos ou as moscas ou as larvas ou o que sexa, van a invernar xusto na hojarasca, en toda a folla vella, canta cai ao chan, van a quedar aí invernando. Entón, o traballo que temos que facer agora é recoller todas esas follas queimalas ou tiralas á basura. Tampouco non é necesario queimalas, non é que teñan veneno, nin radioactividade, o sea, á basura poden ir tamén, tirádelas á basura, sacades a mitad do problema de debaixo do masanseiro ou de onde sea o frutal. Reconcho, que mande lesmas. Ala, a pasear tamén, Ernesto. Lesmas que apareceron. É verdad, o domingo pasado non había unha lesma e viñeron todas hoxe. Bueno, pois eso, limpar no inverno. Tendes que observar tamén, por exemplo, que se o frutal no que tendes ese problema, o que é o tallo, o cañoto, o tronco, ten grietas que non tiña por que facerlle mal ao frutal, nin facerlle nada. Que pasa? Que en esas grietas tamén pode haber, hibernando, pasando o inverno, pois algún tipo de crisálida ou de bicho que vai despois a subirnos para o frutal. Entón, estaría moi ben que... Espera, estaría moi ben que taparades o tronco. Con que, digados? Bueno, non ten por que ser con cal. Hai unha cousa que se chama caolín. Díxenvos que collerades nota, non? Caolín.
non ten nada que ver co cal, nin vai a dañar o árbol, nin vai a dañar... E, de feito, o caolín vai vos a axudar para a seguinte temporada. Agora no inverno non vale de nada botarllo ás follas, porque as follas van a caer, nin ás ramas, porque nas ramas non hai grietas como pode haber no tronco. Agora, o caolín é como se fora unha especie de arcilla, non? É unha arcilla, non é blanca, é así como moreniña, vaise mezclando con agua. Ti podes tapar con eso as grietas do árbol, non lle vas a facer daño ao árbol, non lle vas a cambiar o pH, non é cal, non lle faz daño ningún. E ese sería outra cousa a facer para evitar, para intentar baixar a población de bichos nos frutales. Despois, dependendo de que frutales tes afectados, como sería o bicho que tes en dentro, hai unhas trampas que, cando empeza a primavera, no inverno non vai haber problema, só retirar as follas vellas. E na primavera, cando empezan as femias a andar por ali e os machos están andando atrás das femias, hai unhas trampas con feromonas, que é un atraente sexual para atraer, ten un olor, é un aroma, entran adentro, e dentro hai unha especie como de pegamento, é como unha trampa, non? Pero claro, para iren aí, pois teñen que ter un aroma moi atraente. Pode ser un aroma de feromonas ou pode ser un aroma, por exemplo, frutal, que atrae as femias aí. Por exemplo, se é no masanceiro, pode ser un aroma frutal de masán madura para que vai a femia. E ao ir a femia, poñerlle a trampa de feromona tamén para que vai ao macho e casar individuos adultos antes de que se apareen para facer máis ovos e novos individuos. E que máis? Por exemplo, o mismo caolín que vos dixo, que é unha arcilla, diluída en moitísima máis agua, podedela botar en todo o árbol, incluso na fruta, non tanto cando estean polinizando, o sea, cando está ca flor aberta, que ainda non lle caeron os pétalos, non. Aí non deberíades botar nada no árbol, porque podedes dañar vos mismos sin querer a polinización, porque o polen ten que estar seco. Un polen mollado non poliniza ben a fruta e non vades a ter boas frutas. Entonces, ou antes ou despois deso, o caolín botado naquela tamén evita, non é que lle faga un daño tremendo aos bichos, que sea un veneno, que sea, pero sí que forma como unha película, como un polvo, e a fruta vai a seguir dándolle o sol e todo, e as follas fan a fotosíntesis, que non ten problema, pero un pouco que aos bichos dificultalle o estar na fruta, así que tamén axuda a baixar a población de bichos, o sea que poderíamos dar moitos máis consellos, pero a xente que non quer saber eso, pois dirá, Dios mío, que tanto fala ta muller. Hola corazón, como te dije, hice ayer la mermelada de melocotón y salió divina. Te lo quería agradecer en directo. ¡Ah, José y Elena! Pues muchísimas gracias por venir a agradecer. A ver, facer unha mermelada non é algo do outro mundo, non é que teñas uns méritos... É verdad que todas as mermeladas máis ou menos parten da mesma base. Fruta e azúcar. Pero hai frutas que non teñen pectina, non teñen espesante, que lle hai que botar pectina aparte. Hai frutas que non teñen moito ácido, se non lle botas moito azúcar, teslle que botar un ácido para que a mermelada che dure máis. Hai frutas que teñen demasiada agua, hai maneiras de quitarlle a agua para que non tal. Pero, bueno, en definitiva, as mermeladas fanse con azúcar e non teñen un gran misterio, digamos, non? Sobre os girasoles, dime Ofelia, tes vídeo explicando como se conservan as pipas? Pois non o teño moi claro. Pero ao mellor sería un vídeo que vos interesaría. Tería o que facer. Pois ao mellor sí que o fago, Ofelia. Gracias pola idea, porque ahora mesmo estaba para agardar as pipas tamén. E así, ao mellor, xa vos lo fago esta semana, porque o teño que facer, que teño que agardar. Pero, bueno, non vou esperar que vexades o vídeo, que xa che vou contar, Ofelia. Mira, todos os girasoles, vou vos enseñar, bueno, vistedesme estes días,
que os girasoles que teño son os de sempre, os amarillos, depois teño os moi rojos, teño os color tella moi bonitos, e depois teño un girasol, vou vos enseñar, esperade, Vos vedes esta fermosura? Vedes esta maravilla? Bueno, pois chámase girasol Dalia, aínda que eu conocío por girasol Dalia. Que pasa? Que cando fun a mirar, porque moita xente me preguntou ao velo que lle parecía fermosísimo, dixéronme onde se compra, non, que é algo que me preguntade sempre, porque, claro, eu tamén se me gusta algo, pregunto tal. E fun a mirar por el a unha, como se chama, unha cousa esta bonita de Amazon. E como o girasol Dalia non aparecía. Entonces fono buscar co outro nombre, que é girasol oso de peluche. Este é pequeniño, de verdad que chegan a ser, pero, bueno, como o triple de grandes, enorme, o sea, teños moi... De feito, algún vídeo fixen con eles moitísimo máis grandes. E este, se o colles así, cando aínda non abreu de todo a parte do medio, fijadesvos que aquí ten como unha parte como máis pechada, que é como verde, non? E se o colledes con isto verde, vai aparecer como unha margarita, vou vos enseñar máis verde aínda. Mirade que cousiña bonita. Védelo. Cando é así, isto significa que aínda non está maduro de todo. E entón, esta parte verde de aquí son solo pétalos que non están maduros aínda, están madurando. Entonces, estes dous girasoles están inmaduros, son inmaduros, non teñen pipas, e se as teñen, non son pipas que teñan en dentro semente que podas gardar para o ano. Cando un girasol queres que gardarlle a semente, tes que esperar a que case lle caen os pétalos a el solo, sea este girasol ou sea calquera outro girasol. Este puxen un reel, non sei, esta semana, creo que o puxen, enseñándovos como quitarlle os pétalos e como aparecían as pipas aquí debaixo. E os outros girasoles, os que conoce máis, que son máis conocidos, que son como a tipo margarita, hai que esperar a que se lle vexa ben as pipas na parte do medio. E como sacarllas? Este é o outro tipo de girasol, o que conocedes, non? O que ten só os pétalos así aquí. Esta é a parte do medio. Deberíalo de coller cando esta parte xa está como bella, cando lle caen os pétalos todos, e cando a cabeza do girasol, en vez de estar así, está cara abaixo. Porque o peso que collen as pipas é o que fai que o girasol vaise para baixo. En Argentina se llama girasol teddy bear, ves? Porque é oso de peluche, ao final. María, mirad, dime que hai unha lesma. En onde está? Bueno, pois igual só aquí tin. Cristina, podes facer un vídeo coa masa da empanada de millo? Gracias, Cristina, só o teño. Foi dos primeiros vídeos que fixen para o canal, porque hai moita xente que ten medo a facer empanada de millo e realmente é moito máis fácil facer empanada de millo que empanada de trigo, porque a empanada de trigo hai que amasar. Non é que amasar sea un misterio do outro mundo, pero tes que ter nada, Alicia, chegas a tempo, non sintes chegar tarde. Tes que aprender como a ter como esa soltura de amasar o trigo, pero a de millo non. Entón é unha das primeiras empanadas que fixen para o canal. Ti cando queiras encontrar un vídeo meu, cando queirades encontrar un vídeo meu e non sepades como buscalo, poñedesvos en YouTube, ides a cuenta de YouTube, abrídelo, e vai vos a aparecer unha lupa buscadora en algún sitio, arriba ou baixo, ou depende do aparato que esteades usando, pois haberá
arriba ou abaixo. E na lupa, clicades e escribides Nusca, con K de kilo, porque senón vai vos aparecer outra Nusca do mundo, pero se poñedes Nusca e a continuación poñedes o que queredes buscar, en este caso empanada de millo, encima da chica de Argentina. Pois non encontro. Nieves, onde está? Pois busco, hai pouco que... E os gardas durante... Pois non encontro. Bueno, vamos a seguir. Non sei onde está. E foise má pinza. Por estar a atender ás lesmas, espera. Bueno, vamos cos girasoles, que é o que nos compete. As pipas son as que están aquí. Cando cortades o girasol, tendes que deixar un pouquiño da parte de atrás, non cortarlle a cabeza aquí, porque pode pudrir antes de acabar de secar. E ao cortalo así por aquí e deixádelo secar, mirade, está seco, o sea, moi seco. E despois, a cando podemos xa quitarlle as pipas, só hai que darlle así para o lado e as pipas xa salen. A ver, xa sale. E, por exemplo, as pipas do girasol este osito de peluche, que xa teño aquí gardadas, son casi redondas. Mirade para aquí que redondiñas son. Non sei se chegan a ver ben, supoño que sí, pero xa están como curadiñas, xa fan tamén ruído, ves? Bueno, que estas son as destes girasoles. Son como redondas. Non son planas, nin... Esas teño aí jardadiñas para plantar. Para plantar agora, sabedes que eu planto girasoles tamén no otoño, polo menos no otoño, despois no inverno ao millor non, pero é que máis este ano foi o primeiro ano que plantei girasoles, son enormes. Levenos para o cementerio a miña mamá. Celi, sí que aguantan, se os quitas pequeniños, aínda casi sin abrir, porque os girasoles que son redondos, que son, sí que é verdad que son moi grandes, non abren os pétalos así, senón que empezan a abrilos en un lado e van como un reloj desplegando os pétalos, van como facendo isto. Se os colles incluso antes de que acaben de abrir todos os pétalos, aguantanche moitísimo máis. Que non lle falte agua, porque o girasol bebe moita agua. Estes levan aquí desde o jueves e están, mirade, perfectos, o sea, as follas perfectas. En un vasiño de agua, pero tampouco non fai falta que teñan moito tallo, que poden telo, pero que non lle falte agua, porque senón, sí. Sí, e se chove pos girasoles, dis, non pasa nada, nada de nada. O único que non lle fai ben aos girasoles é que non lle faga demasiado frío, porque senón non medran, non crece a planta ben. Pero se non lle fai demasiado frío e non fai neve, podedelos plantar. Eu teño casi todo o ano girasoles na horta. Buenas tardes, noches. Acabo de hacer pan de trigo de espelta en la sartén, en Santiago de Compostela. En la sartén, como un tipo pita, pan de pita, ou así, ou unha arepa. Pode ser parecido a unha arepa. E que tal? Contanos se saleu rico. Ola, desde Malpica, replantei xudías para copiarte hai un mes. Xa están nacidas e subindo. Pensas que terei fruto con este tempo tan rabudo? Penso que sí, o sea, estou segura. E se non lle dá tempo para o ano, xa sabes o truco, xa sabes o que o podes facer. De onde eres, En Malpica. A ver, en Malpica, pode facer un pouco máis frío que aquí, o vento ou así, non sei como tes a horta, pero agora xa sabes que as xudías, aínda que non che dean este ano, ti aprendestes como facelo, e non foi tempo perdido. Entón, ti pa o ano, sabes que podes plantar unhas xudías en marzo e outras en maio,
Entón, estés todo junio, julio, agosto ou en junio, quero dicir que as judías podedelas plantar 2 veces na temporada ou 3, non plantar tantas para jardar e plantalas máis escalonadas no mesmo sitio para non ocupar máis sitio da horta ou a mellor non ten de sitio. Cando empezan a ir a menos as que xa tendes plantadas, outras para o sitio, no mesmo sitio, e xa está. Este é o vídeo da empanada de millo, este é o vídeo. Non sei onde mirastes, pero bueno, cando vas a facer algún proxecto en Pontevedra? Marga, tens que estar atenta porque estou a punto de ir. Non o podo comunicar aínda, é extraoficial, pero sí que vou ir a Pontevedra. Podes facer algo contra os vermes das ravisas, ecolóxico? Sí que se pode, polo menos mentras son pequeniñas. Seguro que falaste, que escoitastes falar algunha vez do Bacillus thuringiensis. Apunta, Bacillus, dá igual que o escribas mal, porque ten unha H intercalada, ou U entre a T ou U, dá igual. Ti si pos en internet, Bacillus, con B, Bacillus thuringiensis. Xa che explicas, xa che miras, porque non teño vídeo aínda, fareino, pero non é unha cousa que me encante usar, pero non está mal cando as rabises son aínda pequenas que están crecendo, xa non só polas lesmas, sino máis ben pola pulgiña, que hai unha pulga que as vai comer, que lle fai uns furadiños pequeniños, que se tes moitas, fan un colador de rabisa e non fai ben a fotosíntesis e a rabisa non che vai a crecer ben. Entón, para iso, estaría ben. Por exemplo, entón, pois, eso, por exemplo, estaría ben. Este é o vídeo da empanada de millo. David, eu me imagino que quiso mandarvos o enlace, pero que aquí non se poden mandar enlaces. Se non, só vos lo mandaba eu. Pero se poñedes na lupa buscadora Nusca empanada millo, xa vos leva ao meu vídeo da empanada de millo. Sí. As miñas lufas teñen unha cuarta. Darán secado? Sí, Nieves. Mira, Nieves, pois medráronche moi ben, porque a semana pasada mandastes o mensaje á radio. Non foi ti a que me mandaste o da lufa. Eu respondín o mensaje da lufa, non estou moi segura. Pero bueno, se xa teñen unha cuarta, ou sea, xa son lufas así, e tes moitas, hasta che recomendo que collas unha e que a probes, que se pode comer como un calabasín. Salteado con pouco de allo ou con, sabes, 2 gambiñas, revuelto con uns ovos, como se fora un calabasín. Pódese comer. Bueno, o calabasín cómese crudo tamén, por exemplo, a lufa cruda a min non é algo que tal, pero salteada sí que me gusta. Pero se non tes moitas, pois deixas para facer a esponja, ou o estropajo, ou o que queiras facer con ela, que podes facer miles de cousas, polo menos para ter a experiencia de ver como é, de como se fai, de como seca, de como... que sepas que teño un vídeo explicando como collela, como colleitala, como coidala, como se fai o estropajo, mismamente, sabes? O sea que... ou esponja. Así que, se non sabes moito de lufas e queres mirar o vídeo, pois bótalle un vistazo porque che vai a axudar en cousas que ao mellor eu aquí, ao non ser un vídeo, non che podo enseñar en este momento, non? Las margaritas e los girasoles son mis flores favoritas. Margaritas e girasoles. É que eu non sei, a ver, a min os malbóns, os gladiolos, tamén me gustan moito, o que pasa é que son efímeros. Os jacintos gustame, os tulipáns, pero que son moi efímeros tamén, entón, pois tamén hai que... Tengo un girasol deso enorme, é un oso de 3 metros. Pois precioso el girasol de 3 metros. Os girasoles que estás amosando sairían ben nunha maceta? Sí, cualquier girasol vai che salir ben en unha maceta. Que pasa? Que non che vai medir 3 metros como lle mide o de Carmiña. O de Carmiña mide 3 metros, pero porque o ten en terra. Eu tamén os teño en terra, na horta, quero dicir. Pero en unha maceta tamén os podes plantar,
Van perfectamente, pero perfecto. Boas noites, Nusca, miña celtiña querida. Celtiña non sei que significa. Porque el ten un logo que pon celtas. Pero ese era de celtas dos de fumar, que eu reconoso ese. Teño unha edad. Os celtas sin filtro, Dios mío, que eran dos anos 80. Michael. Eres un sol, non me extraña que teñas un girasol todo o ano. Bueno, a ver, tamén teño unha horta favorable que está rodeada de un clima marítimo e o mar evita que as heladas cheguen a tapar nada. O sea, aquí non hai heladas. Hola, María Elvira Gómez, cheguei a semana pasada, foise a luz e tiven que verte en diferido. E agora estás aquí en directo, moi boas tardes. Os de Osiño valen para o cementerio? Sí, Ofelia. A ver, depende tamén. Se lle dá moito o sol, igual abre moi rápido e durenche menos, pero se non lle dá moito o sol, con que teñan humedad, o sea, nas esponjitas esas verdes tamén, duran un montón, moitísimo. Están genial. A ver, boas tardes. Fuera. Gracias por avisar, María máis Celi Extremadouro. Hola, Nusca, tamén fora, que está sudando e ten moito calor, fora. Monse, por que non? Nunca se sabe onde está o amoriño. Saludos desde Marruecos, muchísimas gracias por... Es la primera vez, creo que es la primera vez que me hablan desde Marruecos, o sea... De onde eres? O sea, eres de Marruecos, o sea, falas en castellano, en francés. Entendes o gallego? Moussouri. ¿Me entiendes? ¿Entiendes el gallego? ¡Oh, qué maravilla! Lesma. Bueno, Ofelia, sí, gracias, Celi. Hola, Nusca, desde Portonovo. Que podo facer para comer o peramelón sin ser crudo? O sabor non é o que esperaba. Non era o que esperabas porque o collestes verde. O peramelón, para estar dulce, ten que estar color naranja e as súas rayas teñen que ser violeta oscuro. O sea, de color violeta oscuro. Estaban verdes, por eso non che gustou o sabor, porque cando está algo verde sabe máis como a pepino insípido, entonces non está tan rico. Agora vouche dicir como eu. Mira, si, por exemplo, cando ten moitos a planta ou ando por ali e sin querer caime unha pesa ao chan e non está o suficientemente madura, en verde a mí non me gusta, crudo. Entonces boto yo as sopas, a purés, a cremas, a sopas de verduras, a guisos, como se foran patatas. Primeiro boto as patatas, evidentemente, e deixo que cosan 20 minutos polo menos, e despois boto yo peramelón, solo para... Perde ese sabor a peramelón, absorbe o sabor como do guiso de carne con patacas, aí como o ben. Se está verde, eu aí como o genial. E despois tamén hai unha cousa que eu chamolle unha beberaxa, que é botar cousas da horta, moer todo e beber como se fora unha especie de... Como lle chaman en Andalucía? Bueno, unha cousa parecida ao salmorejo ou ao... Como lle chaman na parte de Andalucía? Tomate, pepino, pan reseso, un pouquiño de aceite, así... Bueno, non me acordo como... Bueno, pois eso. E a eso tamén lle podes botar. Ou, por exemplo, a unha empanada... A ver, quieto. Gazpacho, eso. Vamos a mandar a a paseo. Listo, fuera. Sabeu o vídeo da lufa, por eso plantou lufa. Que guai. Eu empezo co membrillo, hai moitísimo este ano. Pois, Ofelia, a empezar a jardar membrillo. A ver, hai novas persoas usuarias daqui do canal que non saben o que é lesma. Vou non a explicar. Para María, para...
Magda. Mira, como saberás, cando está unha persona facendo un directo, un vídeo, sempre hai xente que entra educadamente para escoitar, se non lle gusta a marcha do vídeo, que non pasa nada, que ten que ser así, e hai xente que ven pois para facerme preguntas, eu intento axudarlle o que sea. Pero hai outra xente que entra como se isto fora un canal de ligoteo. Entón eu non quero que a esa xente se lle entre ao trapo, non quero darlle nin medio segundo de tempo para nada. Entón, as persoas que estades aquí sempre, bueno, ou semana tras semana, ou cando poidades, saben que non quero que lle entren a insultar, a criticar, porque senón entramos en unha roda e xa sabes que iso non vai, nunca leva ben. Dios, que mande xente me dixo. Gaspacho, gracias. Entonces, a min se me din que hai un dibujo dunha lesma, porque dadevos conta que son agora aquí 200 personas, e só os 175 me gusta, bueno, os outros 25 seguro que eran lesmas. Si escrito, eu ao mellor non o vexo, e cando me daba conta, a xente estaba criticando esa persona que entraba na máis que para facer maldá, iba a máis, empezaban insultos, e ao final o chat convertíase en un tira e afloxa de xente boa e xente mala, todo o mundo aí en unha pelea que non é necesaria. Entón, para min é moi visual, no medio de todas estas palabras que me escribides, cousa que agradezo moito que non me dá tempo bueno, ahora de Jesús teño a que ler porque sei que é a segunda vez que me escribe, porque me acordo de vela antes. No medio de tanta letra, eu non vexo, non son capaz de ver onde está o problema para bloquear a esa persona que está facendo daño, que entra, pois eso, babosos, que son personas, homes babosos. Entón, o que facemos é mandadesme o dibujo de un caracol, dunha lesma, de unha babosa, de un gusano, e entón para min é moito máis visual o dibujo, entón busco a esa persona directamente, bloqueo-a, non lle damos o minuto de gloria, nin lle damos o placer de discutir con el, porque é o que quer. Entón, aquí non. Por iso, cando hai un indeseable, poñemos o dibujo do gusano, da lesma, de persona indeseable. Vale, vamos a ver, Jesús. Moi boa tarde, Nusca, quero facer unha mermelada de calabaza para consumir en menos de 2 meses. Cal sería a mínima cantidad de azúcar aceptada e que se conserve a mermelada? Mira, Jesús, por exemplo, para 1 kilo de calabaza, porque se está ben madura, a calabaza é dulce. O sea, se che pasa como a min, que non che gusta o dulce, se en eses 2 meses vas a conservar a mermelada, por exemplo, na nevera, con 100 gramos por kilo de calabaza, chejanlle ben. Se podes botarlle un pouquiño de piel de limón, que sempre o ácido sempre pode axudar a que non proliferen a mellor bacterias, pois estaría genial. Pero vouche dar un consello. Este Miguel Ángel de Trujillo vámoslo a mandar a pasear, porque é destes que di que hai que hablar castellano e non me dá la gana. Entonces, a Trujillo, ala, de paseo a Trujillo. Entón, vouche dar o truco, Jesús. Como as calabazas están agora xa ben ou empezando a madurar, a min gústame esperar a calabaza a empezar a consumir a deste ano, polo menos ás navidades, porque pérdeme como ese regustillo a calabaza, e sabe máis rica, porque está como máis madura. É unha fruta climatérica e sigue madurando pouco a pouco, sigue o proceso de maduración despois de ser arrancada da súa planta. Incluso teño calabazas do ano pasado, da colleita anterior. Eu trato-as con moito cariño, porque, claro, eu a mermelada como Jesús non me gusta botarlle moito azúcar. Se non lle botas azúcar non ten poder de conservación. Entón, eu, normalmente, as miñas mermeladas, se fago pouca, botolle a mitad da cantidad que lle había que botar de azúcar. Se a 1 kilo de fruta
Bueno, tamén depende moito da fruta, pero bueno, se a 1 kilo de fruta, para que se chame mermelada, e hai que botar o 60% do peso da fruta en azúcar, o sea, a 1 kilo de fruta habríalle que botar 600 gramos de azúcar. Bueno, iso para min é unha tremenda barbaridade, porque perde o sabor totalmente do que estás envasando. Despois, cerra os ollos e comes así e só che sabe a azúcar. A mí non me sabe a fruta que era. Entón, eu eses 600 gramos boto a mitad da mitad, o sea, 150. Non sei se me expliquei ben, pero bueno, nos vídeos sempre o volvo a explicar. Pero sabes como é unha boa táctica, Jesús? Compra unhas boas bolsas de congelado. Cando nos falan de bolsas de congelado, son caras, porque a verdad que son unhas bolsas que son caras. Non é que sea porque poñan a bolsa de congelación. Non todos os plásticos valen para o congelador, porque co frío desquiébranse, non aguantan, non soportan e rompen e non protegen o que tes en dentro e oxídase o que tes en dentro. O sea, podes ter carne congelada en unha bolsa que non é de congelación e ti cando a sacas ten, en vez de ser a carne roja, ten manchas blancas. Iso é que sufreu unha queimadura por frío. A congelación non foi adecuada, non estaba nunha bolsa adecuada. Non podemos guardar en calquera cousa, non? Entón, Jesús, aconselloche facer isto. Cando abrimos unha mermelada, unha calabaza, máis se pesa 4 ou 5 kilos, podémonos encontrar con demasiada mermelada. E se no teu caso, como para min, non nos gusta tanto o azúcar, nin que a mermelada sea tan dulce, podes facer isto. Ti botaslle a 1 kilo de calabaza, limpa, unha vez que xa lle quitastes a piel e tal, pesas a calabaza. Por kilo de calabaza, 100 gramos de azúcar. Chéganlle ben. Para min, chéganlle ben. E faz a mermelada. Cando esteas a punto de triturala ou se a queres deixar con tropezóns, deixala, próbala. Se para ti está ben, xa está ben. Se queres añadirlle 2 cucharadas máis de azúcar á pota, dame igual como sea, podes añadir que en 2 minutos que remesas un pouquiño, ese azúcar xa se desfai. Non é necesario que este outra media hora aí. Non é así. Ti botas de azúcar, deixas que se desfaja, hasta que chegues ao punto que digas ti, bueno, xa me chega. Vale. Neste caso, se os metéramos en botes de cristal, se envasaríamos en quente, para que fagan mellor o vacío e o mellor posible. Pero, neste caso, o que vamos a facer é deixar enfriar a mermelada, deixar enfriar de todo. Compras bolsas de congelación, así de pequeniñas, pero bolsas de congelación. E máis, aconselloche non ir a marca blanca, que ao mellor valen €1 menos, é verdad, pero se queres conservar algo ben, con cariño, ao final dá igual comprar un paquete de bolsas de congelación, das pequeniñas, estas que son así chiquitinas de todo, cheganche ben, porque é o que levaría un bote de mermelada. As de marca blanca podenche valer ao mellor €2 e as de unha marca de plena confianza podenche valer €1 máis. Pero ao fin e ao cabo €1 para guardar durante tanto tempo non che vai nin che ben. Entón, o meu consello é que collas a marca boa, a cara, digamos. E cando estea fría esa mermelada, abres as bolsiñas, enches de mermelada, normalmente traen un cif de... e queda totalmente pechada. E ti esas bolsas déitalas no congelador unha encima da outra. E podes meter tal cantidad de mermelada en un sitio tan chiquitín e tan pequeniño así, no congelador, ou incluso esas bolsas podelas poñer dentro de un tupper. Imagínate, este tupper non, este tupper é comprado, pero eu moitas veces vou a tiendas de chucherías, as tiendas de chucherías, que se desfán deses tuppers que distí que os teñen que tirar. Bueno, pois hai algúns tuppers que son así altos, que son cuadrados, e que son casi o tamaño desas bolsiñas. Entón, ti valos poñendo deitadiños en dentro de un tupper deses, e faz un montón de mermelada, ocúpache moi pouquiño no congelador, e vas a ter mermelada xa para todo o ano. Sin o problema de ter que botarlle, por exemplo, tan pouco azúcar, e que teñas o medo
de que o bote se poña malo, porque claro, ao non ter azúcar non ten poder de conservación. Hai frutas que son ácidas, por exemplo, a mermelada de tomate aguantaría moito máis que unha mermelada de, non sei, de pera, de masán, de melocotón. Por qué? Porque o tomate ten acidez e o ácido axuda a conservar as conservas, valga a redundancia. Entón, consérvase con tan pouco azúcar a mermelada? A ver, consérvase... saludos desde Barcelona, nos encanta oírte hablar gallego, que se entiende perfectamente, ves? Pois sendo en Barcelona, si me entienden perfectamente a falar o galego, porque o de, como era, o de Trujillo non me entende, porque o de Trujillo o que tiña era unha mala versión aos gallegos e ao gallego e ao idioma, pero entendía ben, seguro. Eu envaso ao vacío e non perde nada. Pero a mermelada ao vacío non ten conservación tampouco, Eu envaso ao vacío. En botes, dis? Bueno, non sei que me queres dicir. A mí me gustaría saber como se hace membrillo de manzana. Pois casi é o mismo proceso que o membrillo outro, Vanessa. Sabes facer o outro membrillo, o normal, o que se fai con fruta de membrillo? Se teño ali un membrillo que me caeu do árbol o outro día tamén. Vouche a enseñar. Este é un membrillo. Este é a fruta que se fai, mirade que amarilliño está, o sea, está fermosísimo. Tamén hai que empezar a facelo o membrillo agora. Si sabes facer o membrillo, o de masán faise casi igual. Casi é o mismo procedimento. O de masán nin se che ocurra quitarlle a piel, porque onde... Mira, esta é unha fruta que está moi cargada de pectina. A pectina é unha fibra que teñen algunhas frutas, non todas. Tens que facer un vídeo de mermelada de tomate. María, ese tamén o teño. Só tens que poñer, cando acabo directo, agora quédate aquí con nós, que non falta nada. Cando acabo directo, vas a YouTube e na lupa buscadora que ten YouTube, clicas na lupa, sácache o abecedario e escribes Nusca mermelada tomate. Con poñeres así, YouTube levache ao meu vídeo da mermelada de tomate. Así que só podes ir ver, cando acabes aquí, podes ir a velo. Por favor, mermelada de tomate desde Granada. Desde Granada, que me encanta oírte en gallego. O sea, non me entende quen non quere. Muchísimas gracias, Mariluz. Que sepas que o ano pasado, fai 2 anos, fun a Granada e encantoume. A Alhambra namoroume. É algo que sentín un escalofrío porque me gustou moito, moito. E como se hace la mermelada? María, cuando termines aquí el directo, en la lupa pones Nusca mermelada. Ya te lleva a mis mermeladas. Tengo muchas mermeladas. Fáltame poñer mermeladas, o sea, quero facer a mermelada de pimento porque ademais eu fago 2 recetas, unha con pimento crudo e outra con pimento ao forno. E quero que provedes as 2 porque son totalmente diferentes e o sabor é totalmente diferente. Para que trouxen un membrillo? Para enseñárvolo e para dicirvos que isto é un membrillo e que está en pleno para collelos e poñerse a facer. Dime como haces tú el membrillo. Tengo vídeo, entonces non... Perdón, unha máquina envasou en bolsas ao vacío e con gelo. Pero non é necesario, Mercedes Prado dinos que colle unhas bolsas de serrar ao vacío e despois mete no congelador. Pois claro, se tes esa máquina de serrar ao vacío,
é genial, porque ademais as bolsas de serrar ao vacío suelen ser bolsas que veñen preparadas, o sea, autorizadas para congelación. Entón é doble, o sea, serras ao vacío con unha bolsa moi boa. Pero se non tendes máquina de serrar ao vacío, non é totalmente necesario comprar unha máquina de serrar ao vacío para facer isto, para congelar mermelada, por exemplo. En bolsiñas de congelación queda genial. Como haces el membrillo? Tengo canal, o sea, tengo vídeo, Vanessa, que ahora non me dá tempo nin a explicarlo, que xa son as 9. Como lle quito a loína? Aloe, xa puxen en agua 24 horas e sigue sin teñir agua. Sigue teñindo a agua. A ver, xa o puxen en agua 24 horas e sigue sin teñir a agua. Sigue xa teñindo. Entendo. Ti quitaste a cáscara de fora. O sea, ti colles unha folla de aloe, un cuchilliño que corte medianamente ben, que tampouco ten que estar tan... Cortas de atrás para a punta. Os picos do lado, daslle a volta, os picos do outro lado. Iso de poñela así, sacas ca folla, ca parte fora, tampouco non é necesario. Ti, cunha cuchara ou ca man ou co cuchillo, se tes boa aquela, que non che temble moito, faz así, esa sacas a para de abaixo, e despois a para de arriba é como un pouco máis cóncava, non? Iso pódese facer ca cuchara, ou tamén así co cuchillo, en 2 tandadas, unha tandada pa aquí, outra tandada pa ali. Esa sacas o aloe, bótalo en agua fría, millor en agua fría, e sabes que lle sale o verdiño ese. Lávalo en 2 aguas e depois podelo deixar dun día para outro, pero salelle moi rápido. Entón, este fuera, a dormir. En galego, escoitarte desde Qatar. Que lesos, e que guai, e que ben, e que fales en gallego. Que faz en Qatar? A ver, que faz en Qatar? Pois, vou dicir unha cousa, chegas tarde, porque xa nos imos, pero o domingo esperamos vos aquí. O directo este é sempre de 8 a 9. Agora acabou e xa nos imos. Pero, sabes se no sementeiro da Carballosa hai tapas dos botes? E canto valen? Teño que ir á Coruña e acábanseme. Pois non teño ni idea, pero me imagino que sí, porque agora é raro que en algún sitio non teñan tapas. E sabes como son? Bueno, aí están falando... Bueno, nos tenemos que ir. Feliz eso, veña. Témonos que ir indo. Feliz semana, Nusca, comunidade, bicos a todos, bicos, abrazos. Es gallego ou catalán, eu penso que queda clarísimo que é gallego, porque se fora catalán, ao mellor non o entendías tan ben, estás me entendendo. María Nusca, boas noites. Aquí vou mirar as túas mermeladas. Así que, mira, tareas pendientes. Para toda a semana, Xavier, Deica, para toda a semana, e vémonos nas redes, aquí tamén algún vídeo. Si queredes mandar algunha pregunta á Radio Gallega, contestarei vola encantada este jueves, bueno, ainda que teño xa algunhas en lista, pero vos mandade preguntas, que a mí faime moi feliz chegar ali e encontrarme con un montón de preguntas. Así que nada, hasta o jueves. Hasta o jueves, moi boas noites, boa semana, comunidade, compañía. Joder, son das máis bonitas as persoas que estades aquí. Teño unha comunidade que presumo moito, que o sepades. O sea, eu presumo orgullosa dos meus domingos aquí con vos porque son des unha xente bonita, amable, cariñosa. Bueno, pois veña, xentiña, a coidarse, a disfrutar do que queda de fin de semana e que teñades unha boa semana no traballo. Vémonos. Eso.